Moi boas, pois hoxe temos un paquetiño roleiros de Ediciones TIT, un suplemento que foi mencionado en Berkami, saiu e foi entregado agora xa ao final do verán. Bueno, é verdade que foi... No meu caso chegou un poquinho máis tarde, creo que os repartos chegaron en agosto, pero a mí se me escapou pois cubrir o formulario típico. De feito, entrei no meu correo e tiña como 6 ou 7 avisos. O sea que, bueno, agosto é mortal para estas cousas. E, bueno, pues, como sempre, Edicións TIT sempre atentos e prestos a solucionar os problemas, pois o comuniqueime deu chegado, non? E este pánico ultrasiberiano con moitos suplementos, moita axuda, vai un sobreciño metero dentro do propio paquete que chegou, non? O sea que moi ben cuidado. E podedes ver que hai uns suplementos, uns desbloqueables que son postais, Vladivostok, Lumen, Vladves, Kateriburgo, estas letras así casi cirílicas, Uskurs, paralelas, Beca, Bramar, Moscú. Moi, moi gratificante, moi, non sei como dicirlo, ¿no? Pero que, o sea, que se agradece moito que este tipo de axudas que ambientan moito as partidas. É verdad que eu xa vos teño comentado que eu xogo exclusivamente online, ¿no? Entón, ao final, cando tes os PDFs, estas cosas tampouco son de moita utilidade, pero bueno, nunca se sabe cando se pode tirar o grupo de amigos os billetes para o transiberiano, o sea, que se poden entregar. A mí estas cousas me gusta moito porque dá moita vidilla e moita realidade, non? Te transporta moito a inmersión da historia. E aquí temos o plano que vedes do fondo no Belrey, que é o plano do traseto. Isto é un A2 de grande, como 4 folios, vamos, o sea que vedes, está moi ben para poñer en riba da mesa e que quede o traseto, va marcando en cada unha das postais e unha destas paradas. E despois as axudas do xogo que veñan aquí á parte. Isto veñen en folios normais. Eu xa non valoro tanto, no sentido de que casi prefiro imprimilas eu e xa está, ¿no? Pero bueno, que bueno, pues agradece se veñen. Quero decir que a mellor igual é verdade que veñen marcado donde cada unha, ¿no? Delas, ¿no? Pero estas axudas sí que eu as preferiría que foran non a impresión da páxina, sino que viñeran separadas, non? Para efectivamente telas preparadas, porque dar así non se dá unha axuda, non? Terías que recortala ou que fora. Pero bueno, que en todo caso nunca está de máis que se teña, e se podemos tirar dela, pois xa o temos aquí. Non temos impresora nin tener que andar con historias. Lógicamente todas estas as tedes en PDF, polo tanto, si queredes máis copias e tal, non ou extraviades estas ou o que fora, sempre saídes ter a man, que é algo de agradecer. Pois estas son todas as axudas e vamos a ver xa o que ten a ver co propia aventura. Non me gusta moito, non recordo as anteriores, pero es que non sei onde as teño nas estanterías, pero bueno. Que non teña aquí o título, non? É o formato un poquinho máis grande, 6x9, penso que é, en tapa blanda, pero con solapas. Isto é importante. Para mí, sabedes que para mí é o formato máis cómodo a hora de xogar ou dirixir. En físico, porque o podes ter sempre detrás da pantalla e non ocupa moito espacio. Para ler é muitísimo máis cómodo. Me gusta que non sexa brillo, por lo tanto, si tes unha luz en vertical, pois non te reflexa. Ten esta maquetación, eu diría que clásica ou estándar, non sei como dicirlo, ¿no? Pero doble columna justificada, pero que se lee moi ben, con letra clara. Vedes aquí o que vos decía, que as axudas veñen dentro. Eu agradezo moito.
renego ou me disgusta moitísimo os manuais, suplementos ou o que sexa, as publicacións que teñen axudas en PDFs e non aparecen no libro. Por exemplo, os libretos nun PBTA. Me parece fatal, directamente. Pones ao final se queres, pero es que incluso para agora de explicar, ahora que estaba lendo outro, pero bueno, non é o conto, pues me pasaba eso, ¿no? Que tens que andar a recurrir ao PDF ou imprimilos por si estás lendo en físico e tal. As ilustracións son moi típicas de T&T, non son dunha calidade excesiva. Bueno, isto aquí é unha diferente porque é unha ilustración, pero son este blanco e negro, sí. A mí gústame porque me recorda moito os manuais antigos que publicaba Ludotecnia. Este blanco e negro, sí, un dibuixo. Non sei quen é o autor, deixe míralo por aquí para ver quen é. O a campaña é de Diego Márquez Vega. Ilustracións, mira, Jorge Martín Meana, Scar e Antonio Garrido. Basado no original, Alejo Arriola, José Antonio Telaeche e Carlos Monzón. Portada Antonio Garrido. Portada está moi ben eses diseños que fan así como realista, ¿no? Me gusta a línea. E bueno, Ragnarok, o sea, lo teño comentado, para min era como a segunda pata dos xogos que máis me gustaban, que eu era un ávido director do xogo Debutantes en la Sombra, e Ludotecnia era unha das, ou era a editorial que predilecta para min. Ragnarok pouco xoguei, non dirixín nada, tiña o sistema de mutantes, así que bueno, máis ou menos o conocía, e depois sacaron piratas e tal. Entonces, bueno, pues teño un especial cariño e agradezo a Ediciones T&T que siga con tanto cariño publicando de cantos suplementos, a longa vida que ten Ragnarok. Dame moita pena que non pudieran facerse coa licencia de Mutantes en la Sombra para a terceira edición, pero bueno, eso será unha historia que será contada noutro vídeo. Si non entrachedes no mecenazgo e agora vos pica a curiosidade, pola miña parte é moi recomendable Ragnarok. Son máis xogador que director, pero me gusta apoiar a línea, polo tanto, mentras o meu clásico director de Ragnarok non me diga que non a vai dirixir, prefiro non lela, e en todo caso, pues, no futuro, pues sí que tirar dela se dera o caso. Vos deixarei abaixo o enlace á propia web de Ediciones T&T e, como sempre, a Tesoros de la Marca, o produto, para que podades adquirilos se vos resulta interesante. Como vedes, o produto ten a calidade estándar de Ediciones T&T e ao final aquí a súa calidade radica na propia historia, e ao final eso é importante. Ten moitas axudas, ten uns complementos aparte moi interesantes. Entendo que estos son exclusivos de mecenas, non lembro. Bueno, pichades no enlace se mirades en Tesoros da Marca que os ten, pois xa o sabedes. Se non, en todo caso, sabedes que están en PDF, aquí o pon, ¿no? Descarga digital gratuita con material adicional. O sea, que todo este material lo tedes en PDF. E nada, como sempre vos digo, vémonos nas mesas ou sino nas pantallas. Un saudiño.